Pois eu son bilingüe porque na miña casa sempre se falou galego, pero na escola todos os rapaces falaban en castelán, entonces collín a manía ou, non sei, a costume de falar en castelán con máis a xente da miña idade, pero despois co tempo dixen a la mierda e empecé a falar galego, que xente que fala galego, e castelán, que xente que fala castelán, e agora mesmo gustaríame moitísimo ser capaz de falar galego en todos os ámbitos, pero son incapaz, e como que sinto que se me falan en un idioma teño o impulso de falar en ese idioma, entonces pues considero unha persoa en ese sentido pues, bilingüe totalmente. Eu falo gallego porque foi o que me enseñaron meus pais na casa e cando alguén me fala gallego, pois contesto en gallego e tal. Pero si me falan castellano e eso, non teño ningún problema e contesto en castellano sempre. De feito, moitas veces cambio en plan o minuto seguinte, estou falando con dúas persoas, unha falame en gallego e outra en castellano e cambio o momento. A ver, yo sinceramente no tengo un motivo en especial por el que hable castellano. Mis padres desde pequeñito me han hablado en castellano, con mis abuelos hablo un poco de gallego también, de vez en cuando, pero no tengo un motivo en concreto por el que hable esa lengua. En mi casa siempre se habló castellano y también me enseñaron el gallego, pero no lo he usado tanto en el ámbito familiar como el castellano. Sin embargo, por ejemplo, mi madre para dar los mimos o el cariño siempre lo expresa en gallego porque le sale de forma natural, igual que a mí. O cuando estoy enfadada que utilizo más el gallego, pero sin embargo, cuando estoy hablando normal y quiero mantener una conversación, el gallego no me sale de forma natural y yo creo que es porque en el colegio me han obligado a hablar gallego y lo han forzado tanto que creo que ha llegado un punto en el que le he cogido un pouco de manía. Eu falo galego porque me sinto máis cómoda falando que o castellano porque estou acostumbrada de toda a vida. Yo hablo castellano porque es la lengua en la que me han hablado siempre y con la que me siento más cómodo y a la que estoy más habituado, pero no creo que sea malo ni despectivo hablar gallego, ni que refleje nada malo. Ben, pois eu neste caso falo dous idiomas, falo galego e castelán. Si é certo que o galego falo cando estou con meus pais, meus avós, amigos que teño na aldea, e o castelán, por exemplo, falo na facultade porque tamén estou estudando pois, unha carreira relacionada co idioma, pero valoro que tendo os dous idiomas podamos utilizalos indistintamente sen restringilos a calquer tipo de contexto con máis ou menos valor. Pois eu falo galego porque me gusta e porque é a lingua que me ensinaron dende pequena e sinto-me unha persoa moi galega e penso que alguén que se sinte moi galego debería falar a lingua que pois que é propia de Galicia, penso, desde a miña opinión. Por iso é o motivo polo que considero que o galego é a miña lingua e como é o motivo de que sexa a miña lingua, gusta